Ay la la, ay la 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 la, ay la la, ay la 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 la, ay la la, ay la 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 la, ay la la, ay la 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 la. Ay qué guay. Teño lanza, teño remo, teño sardiña do mare. Teño unha nena bonita, non quero máis traballar.
aquí do alto do cacho e botar unha subío inda son quen era onte inda non perdí o brío inda non perdí o brío ai la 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 mariñeiro non que vai en un ben carreteriño que carrete ben que carrete ben que carrete ben mariñeiro non que vai en un ben si quieres que te lo diga cantando te lo diré cantando tomé amores llorando los olvidé llorando los olvidé ay la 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 mariñeiro non que vai en un ben carreteriño que carrete ben que carrete ben que carrete ben mariñeiro non que vai en un ben unha volta por no medio outra para o arredor e así fai o que ben baila así fai o bailador e así fai o bailador ai la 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 Namoréme dunha nena porque la cantaba bebe agora morro de fame por andar non me Carmela, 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 un zapato baixo e media de seda, e media de seda, e media labrada, e bailar Carmela, miña namorada. Alegría Dios la dea, alegría Dios la dea, non hai maior alegría que te la barriga chea.
Boas tardes. Benvidas e benvidos á sexta edición do certame de gaita e tamboril de Tui. Antes de nada, agradecervos outro ano máis a vosa presenza, apostando por actos que axudan a divulgar parte do noso patrimonio inmaterial e, en particular, a nosa música tradicional, neste caso, organizado pola Asociación Cultural San Telmo de Tui. Esta asociación xorde no ano 2013 coa finalidade de potenciar e transmitir as costumes tradicionais que nos definen como cidade única e especial, pola súa riqueza artística e cultural e pola súa xente. Hai 6 anos formouse a Escola de Música da Asociación, onde se imparten clases de gaita, percusión, baile e canto e pandeireta tradicional. Como froito de todas estas actividades, creouse o grupo de música, baile e canto. Neste 2021, marcado de xeito transversal pola pandemia, quixemos apostar un ano máis pola cultura, ampliando a programación desta fin de semana coa segunda mostra de vestimenta e xoiaría tradicional, coa estrea da obra de teatro O Extraperlo, co concerto de Anxo Lorenzo e coas diferentes clases maxistrais programadas para a xornada de mañá. Xa tendo en mente novos proxectos para o vindeiro ano, irán desenvolvéndose grazas á colaboración de diferentes institucións e colaboracións locais. Sen máis, damos comezo a este sexto certame de gaita e tamboril, que este ano conta con 9 parellas participantes representantes das 4 provincias do país. Seguindo as bases deste concurso, unha das pezas a interpretar, como mínimo, deberá ser de toque pechado, non excedendo os 8 minutos de duración nin quedar por baixo dos 6. No momento da deliberación, a decisión do xurado será inapelable. O xurado, nomeado pola Asociación San Telmo de Tui, está formado por 5 persoas de recoñecido prestixio no eido da música tradicional. Mestres e mestras de diferentes disciplinas etnográficas e musicais, entre as que se atopan, como non podía ser doutro xeito, a de gaita e percusión. Nesta sexta edición, o xurado está composto por Marcos Pérez Saburido, xurado pola especialidade de percusión, mestre na Escola de Música Tradicional de Ourense Gómez Mouro, na Academia de Música Tempo 118 e na Escola de Música do Colexio Guillerme Brown. A parte da labor docente, colabora como batería e percusionista nos proxectos Coañadeira, Daniel Minimalia, Emilio Rúa, Liño do Cuco, Fiandola ou Xestreu. No 2017, publica o libro O Tamborileiro Técnico, editado por A Pinte Gamarela. Outra das compoñentes do xurado é Xulia Feixó, percusionista, etnomusicóloga e historiadora da música, dentro do panorama de raíz da música de raíz galega e integrante da banda de Rodrigo Romaní, do cuarteto Caramuxo e da orquestra folk Son de Seu. É directora da sección de percusión da banda de gaitas Xarabal e a súa actividade investigadora céntrase no estudo e divulgación das músicas de tradición oral de Galicia e, na actualidade, pertence ao grupo de traballo arredor da tradición e máis ao Comité Asesor do Arquivo Sonoro de Galicia do Consello da Cultura Galega. Pola especialidade de gaita, contamos con Gonzalo Velairas. Dende o curso 2002-2003, comeza a impartir clases de gaita e de iniciación á percusión en diferentes escolas, asociacións e concellos da provincia de Ourense, vinculadas á Asociación Ourensá de Folclore Tradicional e na Escola de Música Tradicional de Ourense. Actualmente combina a súa faceta de gaiteiro do grupo de música tradicional Gómez Mouro coa de gaiteiro e compositor no cuarteto Abelente e coa de mestre de gaita en diferentes escolas da provincia de Ourense. Dende o ano 2011 exerce de director na agrupación de Pé Feito. Outra pata do xurado no ámbito da gaita representa o Alberto Colla, titulado en Educación Musical pola Universidade de Vigo, en Historia e Ciencias da Música pola Universidade de Oviedo, e en Arquivística pola UNED. Realizou grabacións discográficas como colaborador en máis de 10 publicacións, incluindo o libro CD Gaita 2.1, que recolle composicións dunha nova xeración de gaiteiros. Participou en multitude de festivais, entre eles 10 edicións do Festival Interceltic de Lorient na Bretaña francesa, competindo 4 veces no Trofeo Macrimon e sendo xuíz do mesmo outras 6. Por último, e como non podía ser doutro xeito, un ano máis e agardamos que por moitos máis, como presidente de honra nesta sexta edición contamos coa presenza de Antón Corral, mestre de mestres, artesán e gaiteiro, persoa a que esta asociación está moi agradecida da labor e apoio incondicional sempre na organización deste certame.
Con todo, damos comezo a este sexto certame. Recorden non facer ruido durante a intervención destas 9 parellas para non interferir nin interromper o acto. Comezamos, pois, coa primeira parella de participantes, a gaiteira Nadia Vázquez Martínez e o tamborileiro Alexandre Fernández Castro. Interpretarán Ironía e Fandango de Auga Mariña, de Pablo de Vigo, e Pola Vila na Fonsagrada, suite do repertorio de José Marentes e Sergio Fernández. Un forte aplauso para os miñanos.
Continuamos coa segunda parella de participantes. O gaiteiro Roi González Bacelo e o tamborileiro Aitor Orge Alonso interpretarán Xota de Serxo, recollida a Serxo Fernández Enríquez na Fonsagrada, do arquivo de Pablo Carpintero, e Muñeira para un gaiteiro aventurado de Pedro Lamas. Eles son Pele Palleta.
coa terceira parella de participantes, Artai, o gaiteiro Xaquín Vieito Martínez Pérez e o tamborileiro Rodrigo Martínez Rodal. Interpretarán Fandango de Pollo, recollida do cancioneiro Casto San Pedro e Preguiceira, do compositor Ernesto Campos. Un forte aplauso para Artai.
Continuamos coa cuarta parella de participantes, o gaiteiro Álvaro López Franco e o tamborileiro Álex Rei Porto. Interpretarán Rumba de Ribeira de Piquín e Virtude, de Álvaro López Franco. Un forte aplauso para Ferradura.
Imos coa quinta parella de participantes. O gaiteiro Ismael García del Río e o tamborileiro Xesús Rodríguez Callejón interpretarán Xota do Paxarín do repertorio do Paxarín de Silvachá, recollida a Manuel Gutiérrez, o Rubio de Maderne, e Malditas Palletas de Alberto Colla. Eles son Queiroa.
Continuamos coa sexta parella de participantes. O gaiteiro Manuel Rodríguez e o tamborileiro Miguel Souto interpretarán de Fisterra a Ventosela, introdución de Amanecer en Fisterra de Ernesto Campos, seguido de Ribeirana de Ventosela, do gaiteiro de Ventosela, e continuarán con Canción da Mergoña de Paulo Momo, con arranxos en ambas as dúas petas de Manuel Rodríguez. Eles son Mimá.
gaiteiro Jorge Castelo Mourelle e o tamborileiro Pablo Seoane Méndez interpretarán Alalá de Mazaricos, seguido de Xota de Carelle, e Muñeira de Manuel Casal Cerviño, gaiteiro de Campolameiro. Eles son Barilonco.
A penúltima das parellas participantes deste sexto certame forman o gaiteiro Manuel Ramón Seoane Sánchez e o tamborileiro Miguel Pardo de Castro. Interpretarán Variacións sobre Caribeña de Pedro Lamas con arranxos de Manuel Ramón Seoane Sánchez e xota e paso doble do repertorio de Manuel López López, o gaiteiro de Poso. Un aplauso para Meigas Fritas.
Contamos xa coa última parella de participantes. O gaiteiro Diego Prieto González e o tamborileiro Miguel Rivas interpretarán Fandango da Bella e Muñeira de Farruco do repertorio de Ricardo Portela seguindo a túa estela de Diego Prieto González. Un forte aplauso para os fufurufos da gaita.
Logo da intervención destas 9 parellas, retírase o xurado para a súa deliberación. Mentres o xurado delibera, as escolas da Asociación Cultural interpretarán unhas pezas de índole tradicional. Dádenos 2 minutos para colocarnos e xa comezamos. Si te quieres tocar algo para que... Sí. Ya sabes, que máis pegadiña mellor, pero... Sí. O que se poda. Non me rapazo.
Sí. Bueno, o grupo de maiores acaban de bailarvos unha muiñeira da Fonsagrada e este grupo de valentes, algúns levan bailando 8 horas. 8 horas de baile, creo que se merece un aplauso máis grande. Agora vamos a interpretar unha xota. Os puntos son da zona de Bembibre, do Val do Dubra, e vai así. Bueno, mentres que siguen deliberando, vai a continuación unhas pezas do grupo de pandereteiras que ensaya Uxía. Uxía é
presentadora, profesora de pandeireta, bailadora. Uxía é... Un aplauso forte para Uxía, que está aquí para todo. E entonces vamos tocar as pequenas un tema de pandeireta e pregamos un pouquiño de silencio, porque non van a cantar con megafonía, van a cantar a viva voz. Entonces, un pouquiño de silencio por aí. Moitas gracias. Hoy sí que van a votar los mayores ahora. Ruada de Liñares. Sí. O grupo de maiores vai interpretar agora a Ruada de Liñares.
botar estas máis para atrás. Estas sillas máis para atrás. E así estades máis abertas, sí.
Sí. Ei, baixei un pouco. Bueno, agora van bailar as pequenas. Pensade que este ano foi difícil para todas as escolas de baile e música tradicional en Galiza e esta non iba a ser menos. E a Asociación San Telmo pois leva prácticamente 2 meses, 3 meses facendo aulas de baile. En ese tempo, pois, é o que puderon aprender esta rapazada que veñen rigurosamente ás clases e encantadas e aprenderon a bailar unha muiñeira e unha xota. Hoxe vamos a bailar aquí a muiñeira, é estreno mundial, é a primeira vez algunhas que se poñen o traxe, bueno, eu creo que fan moi bonito, a ver que tal, a ver que vos parece a vos. Vai unha muiñeira popular. Bueno, e agardemos que vayan xa chegando a bon portas de liberacións. Vamos votar as pandereteiras ou un tema máis. Esta vez vai un tema de Verdillo, do Concello de Carballo, para na Coruña.
Bueno, en 5 minutos o xurado, xa temos a decisión do xurado. Por favor, ide tomando asento que de seguido continuamos.
Bueno, antes da entrega de premios, dende a organización deste sexto certame, queremos dedicar esta xornada e este festival a unha persoa que fixo posible que todas estas tradicións as sigamos facendo e que todas esas pezas de gaita que moitos dos participantes hoxe aquí tocaron poidan desenvolverse. Así que este festival vai por ti, Xosé Romero dos Rosales, falecido antes de onte. Unha vez reunido o xurado composto por Marcos Pérez Saurido, Xulia Feixó, Gonzalo Abelairas, Alberto Colla e Antón Corral, no día de hoxe, 3 de xullo de 2021, e tendo deliberado, acordan repartir os premios do seguinte xeito. Quinto premio, dotado de diploma, baquetas de Coyacán de Colombia doadas por Manels Percusión e set de palletas e pallón doadas por Palletas Carrera. Entrega o premio á presidenta Conchi Sales, ao grupo Os Millarancos, Nadia Vázquez e Alexandre Fernández. Un aplauso para eles, por favor. Gracias. Cuarto premio, dotado de diploma, baquetas de granadillo doadas por Manels Percusión e set de palletas e pallón doado por Palletas Carrera. Entrega o premio Rubén Carrera de Palletas Carrera. Ao grupo Os Fufurufos da Gaita, Diego Prieto e Miguel Rivas. Dale las cosas para llevar. Sacarías un pallón. ¿Qué me falta? Terceiro premio, dotado de diploma, baquetas de granadillo do Obradoiro Alfonso Gil, doadas pola tenda Adobiarte e 200 euros doados polos colaboradores deste certame. Entrega o premio Fernando Álvarez da tenda Adobiarte. Ao grupo Queiroa, Ismael García del Río e Xesús Rodríguez Callejón. Segundo premio, dotado de diploma, farrapos para ronco de gaita doados por Baúl de Isaura, baquetas Hickory de Sanín doadas pola tenda Porta da Pía e 300 euros doados polos colaboradores deste certame. Entregan o premio Iris Lorenzo en representación do Baúl de Isaura e Susana de Porta da Pía Artesanía. Ao grupo Mimá, Manuel Rodríguez e Miguel Souto.
Ah, e ese traxe, pa onde quedou? Se me fueron la ropa, me dejaron la ropa. Moi ben. Vale, muchas gracias. Dalle, todo pa él, todo pa él. E o outro tamén, eso tamén, todo, todo. Xa non pode máis. Estoy solo. Primeiro premio. Dotado de diploma, punteiro en do natural de Pau Violeta, boquilla e funda, doado polo Obradoiro Antón Corral. E 400 euros doados pola Asociación Sant Elmo de Tui. Entrega o premio Ramón Corral. Ao grupo Meigas Fritas, Manuel Ramón Seoane Sánchez e Miguel Pardo de Castro. Hola, boas, rapaces. Muchísimas gracias. Por aquí. E a disfrutarlo. Moitas gracias. Imos facer agora a rápida entrega dos diplomas a todos os participantes, así que, por favor, achegádevos a Artai, Barilonco, Ferradura e Pele Palleta. Te voy diciendo quiénes son. Vale, Barilonco. Barilonco él. Sí. Os segundos, Artai. O grupo. Ferradura, vale, os seguintes son Ferradura. Ferradura. Pele Palleta. No está Artai. Y Artai. Noraboa a todos os participantes e premiados deste sexto certame de gaita e tamboril. Ata aquí este sexto certame de gaita e tamboril. Grazas a todas e todos vos pola presenza, apostando por actos que axudan a divulgar parte do noso patrimonio cultural e, en particular, a nosa música tradicional. Grazas tamén aos patrocinadores e colaboradores polo seu apoio incondicional neste proxecto. Grazas aos 5 profesionais compoñentes do xurado. E, como non, grazas aos 18 participantes que se deron cita hoxe aquí, porque sen eles todo este esforzo non serviría de nada. Quedamos emprazados para o ano que ven na 7ª edición deste certame. Noraboa a todos os concursantes e premiados. De seguido, terá lugar o concerto de Anxo Lorenzo con convidados especiais. Moitas grazas.